Desartellada unha rede criminal especializada en asaltos a bancos tras un roubo nun hotel de Sanxenxo. O grupo estaba integrado por 6 persoas, todas elas en prisión provisional, e actuaba en distintos puntos do estado. A operación permitiu esclarecer 25 delitos. As investigacións comezaron en marzo de 2025 tras un roubo con violencia e intimidación nun hotel de Sanxenxo. Que tal, saúdos? Nova licitación de vivenda pública en Pontevedra. Desta volta serán 13 novas vivendas que se localizarán na Rúa das Devesas, no barrio da Parda, e que se adxudicarán en réxime de compra. A Xunta sacou este xoves o proxecto a licitación cun orzamento de case 2,6 millóns de euros. A Praza de Abastos de Ribeira xa forma parte de forma oficial da Rede de Mercados Excelentes de Galicia. Este xoves, o conselleiro de Emprego e Comercio, José González, visitaba as instalacións poñéndoas como referente de calidade, innovación e compromiso coa veciñanza. Arranca a 7ª edición do Plan Social de ENCE. Dende este xoves xa se poden presentar solicitudes para optar ás axudas que se contemplan dentro desta nova convocatoria. Nesta edición vanse mobilizar 3 millóns de euros que se repartirán entre colectivos e iniciativas con base en Pontevedra, Poio e Marín. Conta atrás para as festas de San Bieito en Meis. A fin de semana grande será a do 11 e 12 de xullo coa de 34ª Festa dos Callos, pero a programación arranca xa este mesmo sábado co 6º torneo de fútbol interparroquial e a primeira festa da xuventude do municipio, unha das novidades deste ano. A outra das novidades é que a verbena do Día dos Callos vais adiantar ás 8 da tarde. Este xoves presentábase a 13ª edición do Noia Arfes, o festival, o único que se celebra en todo o norte peninsular, dedicado exclusivamente á arpa. Vai ter lugar do 29 de xullo ao 1 de agosto. A cita reunirá a intérpretes de Galicia e de distintos países de Europa, África e América. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E comezamos con esa rede criminal desartellada tras un roubo nun hotel de Sanxenxo. A colaboración entre a Garda Civil e a Policía Nacional permitiu desartellar unha rede criminal especializada en asaltos a bancos tras un roubo nun hotel de Sanxenxo. O grupo estaba integrado por 6 persoas, todas elas en prisión provisional, e actuaba en distintos puntos do estado. A operación permitiu esclarecer 25 delitos. As investigacións comezaron en marzo de 2025 tras un roubo con violencia e intimidación nun hotel de Sanxenxo. A finais de ano, os investigadores detectaron un incremento de roubos en sucursais bancarias da provincia de Madrid e da súa contorna. As primeiras pescudas apuntaron a un grupo asentado no sur da comunidade madrileña con experiencia previa neste tipo de delitos e unha estructura organizada para preparar os seus golpes. Segundo a investigación, os membros roubaban vehículos de alta gama, modificaban as súas matrículas con placas roubadas ou falsificadas e utilizábanos para desplazarse ata pequenas localidades durante a madrugada. Os asaltantes accedían aos bancos despois de inutilizar os seus sistemas de seguridade. Dentro empregaban ferramentas especializadas para acceder ás caixas fortes. Nunha soa noite levaron ata 132.000 euros. Ademais do asalto ao hotel de Sanxenxo, a banda estaría relacionada con roubos en sucursais de Madrid, Toledo e Guadalaxara, nunha xoiaría de Alacante e a subtracción de 6 vehículos. Os detidos impútanselles delitos como pertenza a grupo criminal, roubo con violencia e intimidación, roubo con forza, tenza ilícita de armas, falsidade documental ou branqueo de capitais. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
Nova licitación de vivendas públicas en Pontevedra. Desta volta serán 13 novas vivendas que se localizarán na Rúa das Devesas, no barrio da Parda, e que se van a adxudicar en réxime de compra. A Xunta sacou este xoves o proxecto a licitación cun orzamento de case 2,6 millóns de euros. O goberno galego pretende ter lista esta nova promoción en 2028. A Xunta de Galicia agarda que no 2028 estean listas outras novas 13 vivendas públicas en Pontevedra. A promoción desenvolverase na Rúa das Devesas, nunha parcela de titularidade municipal cedida polo Concello. Nos a folla de ruta que temos para o Concello de Pontevedra se basea nas parcelas que son titularidade da Xunta de Galicia e nas que foron cedidas con carácter gratuito. Estamos falando de máis de 300 vivendas de promoción pública en ese próximo proxecto de interés autonómico que sabedes que estaremos urbanizando para simultanear urbanización e edificación xa no ano 28. Serán máis de 2.000 vivendas. Por lo tanto, considero que dende o punto de vista da vivenda pública estaría coberta a demanda. A Consellería de Vivenda destinará a súa construción case 2,6 millóns de euros. Será un edificio residencial con planta soto destinada a aparcadoiro, planta baixa con 2 portais de acceso independentes e 2 locais comerciais. Bueno, pues vou a ser moi claro, máxima colaboración nas cuestións que son de competencia municipal, que facilitar a construción de vivenda pública por parte da Consellería, cesión das parcelas. Estas vivendas destinaránse á venda, estarán sempre catalogadas como públicas, polo tanto, aínda que muden de propietario, estarán acollidas a prezos regulados. Ademais, establecerase cotas para facilitar o acceso á vivenda á xente nova. Destas vivendas, conforme o compromiso da Xunta de Galicia para facilitar esa emancipación á nosa mocidade, un 25% serán adxudicadas exclusivamente a menores de 36 anos, en compra a menores de 36 anos, e un 30% entre a horquilla entre 36 e 45 anos que teñan fillos a cargo, porque sabemos que son as idades onde é máis difícil adquirir unha vivenda. Pola súa banda, dende o Concello apuntan que esta nova actuación non soluciona o problema da vivenda en Pontevedra. No municipio hai ao redor de 2.000 persoas inscritas como demandantes de vivenda pública. O alcalde puxo o foco no papel da Sareb, pedindo que cedan os seus terreos. Nós seguimos demandando ao Goberno Central que as parcelas que teñen edificabilidade no Concello de Pontevedra se dediquen tamén á vivenda pública. Seguiremos insistindo na medida do posible e eu creo que se trata de poñer todos os esforzos das distintas administracións, xuntalos con lealdade para poder sacar adiante un problema que ven de lonxe. As empresas interesadas en executar esta nova promoción de vivenda pública poderán presentar os seus proxectos ata o vindeiro 25 de agosto. Veámolo tamén en titulares. A Praza de Abastos de Ribeira xa forma parte de xeito oficial da rede de mercados excelentes de Galicia. Este xoves, o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, visitaba as instalacións, poñéndoas como referente de calidade, innovación e compromiso coa veciñanza. Acompañado da alcaldesa María San Pedro e o director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, entre outras autoridades, o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, visitou esta mañá a Praza de Abastos da localidade, unha vez concedido o selo de mercado excelente. Ribeira súmase así a outras 4 localidades galegas que xa contan con esta distinción, como é o caso de Vilagarcía de Arousa, Tomiño, Pontedeume e Carballo. Todas estas prazas de abastos destacan pola súa modernidade, innovación e dinamización, sen perder a autenticidade, a tradición e o trato personalizado, o que lles permite proporcionar ás persoas consumidoras unha ampla variedade de produtos frescos de proximidade e de óptima calidade. A de Ribeira suma ademais un bo emprazamento en pleno centro da cidade. Buscamos algo máis que postos nunha praza de abastos, buscamos que haxa oferta complementaria e a posibilidade de gastronomía, pois o adecentamento, a propia colocación dos postos, toda a estética. Eu creo que pois a Praza de Abastos de Ribeira, querida alcaldesa, cumpre dabondo con todos esos requisitos. Ademais, é un edificio extraordinario situado pois nunha zona estratégica de todo o que ten que ver co comercio aquí en Ribeira. A alcaldesa María San Pedro destacou a importancia deste logro, que pon en valor este espazo, un centro neurálxico do comercio local. Agradecer pois o poder impulsar este centro de excelencia, porque aquí na nosa Praza de Abastos non só temos esa venta directa, sino que temos tamén, como ben coñecedes xa,
pois na segunda planta a parte de cociñas, que é unha parte que está orientada tamén a FP, unha FP orientada á hostelería, e que creo que tamén é un complemento perfecto para este mercado excelente, e que na súa última planta pois tamén consta de unha cafetería, que estamos pois con esa subvención tamén arreglando a parte da terraza, todo o chan de madeira que hai que cambiar, e que polo tanto pois todas as plantas están interrelacionadas entre sí. Creo que aquí se poden facer moitísimas cousas, e que gracias pois a esta colaboración coa Xunta de Galicia este mercado pois vai a dar ese plus co que estamos encantados de ser un dos top 5, non, como se suele decir, de Galicia. Durante a visita, o titular de Comercio tivo tempo de comprobar a calidade do produto que se vende nos máis de 20 postos de venda cos que conta este mercado, aproveitando ademais para realizar a súa propia compra, de onde se levou rape e chopo da ría. A Xunta ten como obxectivo acadar os 25 mercados excelentes no período de execución do Plan Estratéxico do Comercio de Galicia 2025-2030. E seguimos en Ribeira. A alcaldesa María Sampedro e o director xeral contra a violencia de xénero, Roberto Barba, participaron na xuntanza da Mesa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero. Na reunión púxose de manifesto o descenso de casos denunciados no municipio, motivado pola derivación do procedemento aos xulgados de Santiago, o que dificulta todo o proceso de denuncia. Ribeira acolleu unha nova convocatoria da Mesa Local de Coordinación contra a Violencia de Xénero, presidida pola alcaldesa María Sampedro e o director xeral contra a Violencia de Xénero, Roberto Barba, en a que tamén participaron outros cargos institucionais e representantes do ámbito social, sanitario, policial e xurídico. Esta mesa constitúese como unha ferramenta de traballo onde están diferentes axentes implicados na prevención e atención ás vítimas de violencia, para así deseñar liñas estratégicas para a loita contra este problema social e crear así conciencia entre a cidadanía ao respecto. Poñer de manifesto esa colaboración, como digo, entre todas as entidades. Falamos de temas como esos protocolos que vai a sacar a Xunta de Galicia. Falamos pois de datos, de cursos que está levando a cabo tamén o Goberno do Estado, e tamén pois das diferentes casuísticas que se dan pois mesmo desde un centro de saúde ata pois ao mellor unha comisaría de Policía Nacional. Creo que ese é o noso labor, o labor de traballar coordinados. Durante o encontro deronse a coñecer diversas medidas, como as charlas á hostalería para actuar fronte a situacións de violencia de xénero, a creación de puntos violetas operativos durante o 2026 e os obradoiros de prevención da violencia de xénero nos centros de ensino. Tamén se actualizaron a guía de recursos e o protocolo de derivación, a proposta do Centro de Información á Muller. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos dese Festival de Arpa de Noia e tamén dos detalles da programación do San Bieito 2026 no Concello de Meis. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Arranca a 7ª edición do Plan Social de ENCE. Dende este xoves xa se poden presentar solicitudes para optar ás axudas que se contemplan dentro desta nova convocatoria. Nesta edición vanse mobilizar 3 millóns de euros que se repartirán entre colectivos e iniciativas con base en Pontevedra, Poio e Marín. Dende a posta en marcha do Plan Social de ENCE, 1.700 proxectos recibiron xa o seu apoio. ENCE abre a 7ª convocatoria de axudas do seu plan social. Dende a compañía din que a iniciativa demostra o seu compromiso co desenvolvemento e benestar da contorna. Xerar valor vai máis alá da propia actividade industrial ou da propia actividade económica, non? Que tamén é impulsar tamén oportunidades, respaldar iniciativas da sociedade transformadoras e contribuir tamén a mellorar a vida das persoas, non? Por ese motivo naceu este Plan Social de ENCE, que nesta convocatoria conta cun investimento de 3 millóns de euros. Vamos destinar 3 millóns de euros ao Plan Social de Pontevedra, que, como decía, é un investimento que reflexa a nosa vontade de seguir avanzando xunto a unha sociedade como a sociedade
de Pontevedra e o contorno, non? Pontevedra, Pollo e Marín. A convocatoria abriu este xoves e prolongarase ata o vindeiro 25 de xullo. Ata ese día poden presentarse iniciativas de 5 áreas de actuación diferentes: promoción de inclusión social, coidado e recuperación da contorna, promoción de educación e a cultura, promoción do emprendemento e innovación e promoción do deporte de base élite. O que realmente dá sentido a este plan son os resultados que consigue ao final, non? Son persoas que atopan apoio onde antes non tiñan, non? Onde tiñan dificultades, son os espacios naturais que se recuperan, e a concienciación social que se consigue tamén con estes proxectos. Son xoves que descubren novas oportunidades, emprendedores que transforman unha idea nunha realidade, en fin. Son, como decíamos, miles de pequenas e tamén, en algún caso, de grandes historias que a idea que sumadas, ao final, contribuen a facer de Pontevedra pois unha comarca máis dinámica. Dende a súa posta en marcha, o Plan Social de Ence ten apoiado máis de 1.700 proxectos. 1.700 historias, non? Cada unha a súa, cheas de compromiso, cheas de ilusión, cheas de esforzo tamén, non? Que son proxectos impulsados pois por asociacións veciñais, por entidades locales, por clubes, por centros educativos, por colectivos culturais, por emprendedores e moitas outras organizacións. Dende a Xunta destacan a colaboración público-privada. Lóxicamente, a actividade empresarial debe ser un motor económico, pero adquire a súa máxima excelencia cando demostra un compromiso real e tangible coa contorna na que opera. Este plan social é un claro exemplo de como a responsabilidade social corporativa pode aliñarse cos obxectivos de benestar dunha comunidade. E que cando falamos de preto de 1.700 proxectos que recibiron apoio desde o nacemento deste programa, estamos a falar de que 1.700 historias de dinamismo, de xenerosidade e de esforzo colectivo na nosa provincia pois fixéronse realidade. Como nas edicións anteriores, as solicitudes vanse canalizar a través de plansocialence.es, onde tamén se poden consultar as bases da convocatoria. A Asociación Agadea e Gealsa asinaron este xoves un convenio de colaboración que posibilitará a posta en marcha do proxecto Agadea Habitat, un mar de saúde. A través del búscase mellorar a calidade de vida das persoas, fortalecendo os coidados e contribuindo á construción dunha sociedade máis inclusiva e sostible. A Asociación Agadea e Gealsa formalizaron esta mañá un convenio de colaboración que permitirá o impulso de novas iniciativas de coidados das persoas, reforzando así o seu compromiso compartido coa responsabilidade social, a innovación e o desenvolvemento sostible. O convenio materializarase a través do proxecto Agadea Habitat, un mar de saúde, contribuindo ao desenvolvemento dun recurso pensado para ofrecer respiro, acompañamento e unha atención especializada ás persoas e familias que conviven coa demencia. O que eu lle dou importancia hoxe tamén a esta firma de convenio con Gealsa, porque sí, sabemos que tendes un compromiso co medio ambiente, pero que aquí tendes un compromiso por ben das persoas con demencia, que son, como decimos, non é só a persoa que atendemos, a persoa que está afectada, sino a súa familia e ese cuidador principal. Realmente, as persoas para nós sempre son o máis importante e o centro, non só porque somos unha empresa na que traballamos moitas persoas, senón tamén por esa vinculación que temos coa contorna, co entorno. Evidentemente, todo o mundo coñece que a través do noso programa WISI realizamos labores sociais con colectivos como poden ser persoas con discapacidades, pero non tiñamos aínda un proxecto con persoas maiores, con persoas dependentes que tamén necesitan cada vez máis unha atención personalizada e uns coidados que na súa maior parte son as propias familias as que se involucran e que gracias a asociacións como a Agadea poden ter recursos e poden ter medios que lle axuden a levar esa labor que suele ser bastante complexa e complicada. A través da súa estrategia de responsabilidade social corporativa, WISI, Gealsa participará no financiamento dunha sala de rehabilitación e estimulación equipada con novas tecnoloxías e solucións de realidade aumentada, orientadas a favorecer o benestar e a autonomía das persoas usuarias.
E a Mancomunidade de Barbanza Arousa crea o Club de Produto Enogastronómico, unha rede profesional que busca garantir todos os estándares de atención e calidade homoxéneos en todos os servizos que reciba o visitante. A iniciativa conta xa neste arranque con 42 empresas, produtores e axentes turísticos. A Mancomunidade Barbanza Arousa ven de poñer en marcha o Club de Produto Enogastronómico, unha ferramenta estratégica de cooperación público-privada deseñada para posicionar a comarca como destino turístico enogastronómico diferenciado e competitivo, vencellado sobre todo a excelencia dos seus produtos do mar e dos viños da ISP Barbanza Iria. Na actualidade xa conta cun total de 42 empresas e entidades adheridas, 16 da Pobra, 15 de Boiro, 4 de Rianxo e 5 de Ribeira. É moi importante traballar todos xuntos, traballar xunto entre o empresariado, a mancomunidade, os concellos, os servicios públicos, as oficinas de turismo, etc. Porque ao final pois, somos os que facemos un pouquiño destino. Aquí neste territorio temos numerosos recursos, temos unha enogastronomía, que é o que estamos traballando agora neste momento, que ten un gran valor, porque ademais somos, pois, xa sabedes, non? Que vos vou comentar, unha zona conserveira de primeira orde, moi valorada a nivel europeo e incluso a nivel mundial. Temos un produto fresco dunha altísima calidade, os viños da ISP Terras de Barbanza Iria. Entonces, realmente temos aí o recurso, temos aí o produto para traballar sobre él. A proposta está aberta a que empresas e profesionais da comarca poidan contactar de xeito directo e incorporarse ao proxecto. O Club de Produto está aberto a novas incorporacións, por suposto, estamos abertos a que as empresas e profesionais podan contactar connosco de xeito directo e adherirse. Desde aquí defínese unha oferta única para todo o territorio, deseñaránse estrategias e accións de posicionamento e captación de visitantes e avaliaránse os resultados previa recompilación e análise de necesidades e propostas. A creación do Club de Produto Enogastronómico é unha acción incluída no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino Viaxe a través da Historia dos Sabores, que promove a Mancomunidade, co apoio da Axencia de Turismo de Galicia, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia de España, financiado por fondos Next Generation da Unión Europea. Comezan as rebaixas de verán. Dende este xoves os escaparates de moitas tendas xa locen os cartéis anunciando os descontos. Dende o comercio de proximidade critican este modelo no que se pon a prezo de saldo o produto de tempada no inicio da campaña e non ao final, como se facía antes. É o caso de Zona Aberta de Vila García, que insiste en que iniciar as rebaixas no arranque do verán non ten sentido. Estamos comenzando o verano, non ten sentido comenzar as rebaixas cando empeza o verano. Pero bueno, está montado así, non hai maneira de cambiálo, por máis que insistimos e por máis que explicamos que a situación do comercio está como está e que non beneficia nada facer as rebaixas nesta data cando ten que ser en setembro. Se acabou, non hai máis. Que pasa? Que sí, que o collemos con un pouco de expectativa, porque sí que sabemos que, como decía Carou, a zona de Vila García está collendo moito auxe, a verdade. Boiro nomeará o escritor ourensán Antón Ribeiro Coello como fillo adoptivo do municipio. Será nun pleno extraordinario que terá lugar este vindeiro sábado ás 12 da mañá. A proposta nace dos equipos de dinamización da lingua galega do municipio debido á longa traxectoria do autor como un dos de maior prestixio da narrativa galega actual e o seu compromiso coa lingua galega, ademais da súa contribución a proxectar a imaxe de Boiro cara ao exterior. Rematado o pleno, na propia Casa Consistorial haberá un acto institucional no que representantes do alumnado dos centros educativos do municipio farán unha lectura de algúns textos do autor homenaxeado. Ribeiro Coello sumase así a unha lista de persoeiros destacados do municipio na que tamén se atopan Raimundo García Domínguez Borobó como fillo adoptivo e Ramón Martínez López como fillo predilecto.
Este xoves presentábase a 13ª edición do Noia Arp Fest. O festival, o único que se celebra en todo o norte peninsular, dedicado exclusivamente á arpa, vai ter lugar do 29 de xullo ao 1 de agosto. Co apoio dos concertos do Xacobeo, a cita reunirá a intérpretes de Galicia e de distintos países de Europa, África e América. O claustro do Concello foi o lugar elixido para a presentación da 13ª edición do Festival Internacional de Arpa Vila de Noia. A cita celebrarase do 29 de xullo ao 1 de agosto. A xornada inaugural contará coa actuación da Real Filarmonía de Galicia, que estreará a peza Alén do Azul, do compositor coruñés Teo Montero, obra gañadora do Premio Portus Apóstoli 2025. O festival consolídase un ano máis como unha das citas imprescindibles do verán. Serán 10 concertos, todos eles de balde, con artistas de renome de talla internacional. Polo festival pasan aproximadamente unhas 2.000, entre 2.000 e 2.500 personas que proceden durante os 4 días, que proceden de todas partes de España, tamén dos países veciños de Francia e Portugal. Hai que ter en conta que o Festival Noia Arp Fest hoxe en día é o festival máis importante deste instrumento en España e na Península Ibérica. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita. O Noia Arp Fest consolídase ano tras ano como unha cita de referencia no panorama musical galego. Un lugar de encontro, aprendizaxe e celebración alrededor dun instrumento tan antigo como universal, a arpa. Dentro do Concello de Noia queremos agradecer o traballo das persoas e entidades que fan posible esta iniciativa e, por suposto, a presencia de todos e todas vós que contribuídes a este festival que siga medrando edición tras edición. O festival conta tamén co apoio, ademais do Concello da Xunta de Galicia, a través de Turismo de Galicia e do proxecto Concertos do Xacobeo. É un orgullo para Galicia, para Noia e para a súa contorna, pois poder albergar un festival destas características na súa 13ª edición xa, e para nós, pois, bueno, é unha obriga apoialo, porque realmente o que se pasa por aquí durante estes días é o millorciño da interpretación da arpa, e desde logo, pois, bueno, dentro deses concertos do Xacobeo, que son 185, foron o ano pasado. Este ano esperamos repetir prácticamente a mesma cantidade e con unha afluencia de máis de 1,5 millón de persoas, pois, bueno, a mellor aquí a afluencia sí que é máis modesta, pero desde logo estamos ante un dos festivais máis importantes do seu xénero, pois probablemente de Europa, non? Como en anos anteriores, todos os concertos celebraránse en diversos espazos que inclúen dende o Teatro Coliseo Noela e o Liceo de Noia ata marcos históricos como a Igrexa de Santa María a Nova, a de San Francisco ou mesmo a Praza do Tapal. Conta atrás para as festas do San Bieito en Meis. A fin de semana grande será a do 11 e 12 de xullo, coa 34ª Festa dos Callos, pero a programación xa arranca ollo este mesmo sábado co 6º torneo de fútbol interparroquial e a primeira festa da xuventude do municipio. Ademais, o 4 de xullo terá lugar a Feira a Labrega, na que se agarda a participación de case 40 postos. Meis prepárase para gozar un ano máis das festas de San Bieito. A fin de semana grande será a do 11 e 12 de xullo, pero antes hai outras moitas propostas. Por exemplo, este mesmo sábado, primeiro co torneo de fútbol interparroquial. A primeira xornada festiva deste concello, que é unha xornada de diversión e de veciñanza e de amizade, e que a verdade que é un torneo que nunca defrauda e ao que sempre hai moita afluencia de xente con unha rivalidade sana e graciosa entre veciños e veciñas. E tamén o sábado, outra das novidades deste ano, a primeira festa da xuventude grazas á colaboración da Cafetería Impacto. Unha vez que remate o interparroquial, na mesma rúa vaise cortar parte da rúa Avenida Médico Paz, coincidindo coa parte de diante da Cafetería Impacto, e aí vai a levarse a cabo pois esta primeira festa da xuventude, a cual convidamos a todo o mundo para darlle xa pulo, para que sexa a primeira de moitas. A programación continúa o 4 de xullo coa Feira Labrega, na que agardan case 40 postos. O 8 de xullo celebrarase o 10º torneo de xadrez Concello de Meis, e xa o día 10 un novo show cooking de callos. Xa o sábado 11, festividade de San Bieito San Cristóbo. Cada San Bieito, o mesmo día que San Cristóbo, pola tarde teremos a procesión de San Cristóbo a partir das 7:30 da tarde, que percorrerá todos os lugares como ven sendo habitual durante todos estes últimos anos. Previamente habrá unha misa aquí na praza, como fan sempre, e logo despois a procesión por todos os lugares de
costume. E a partir das 10:30 da noite teremos unha verbena, outra vez verbena, coas orquestras Miramar e la banda de ayer. E o domingo 12 de xullo, día grande coa festa dos callos. As 11:30 da mañán empezarase a repartirse as primeiras racións de callos hasta que se agoten. E aí estará amenizada toda a xornada pola charanga alambique e por o dúo La Mecánica. E o que vamos tamén a facer de innovación este ano é que o ano pasado nos demos conta que entre que finaliza se recollen os callos hasta que comeza a verbena pasa bastante tempo e a moita xente pasa aí unhas horas que non ten que facer. Entón vamos a comenzar ese día a verbena antes. A verbena vai a empezar ás 8 da tarde e finalizará ás 12 da noite, que xa é o fin de festa. Tamén nesa xornada BTT dos Callos. Xa o ano pasado incluímos unha modalidade nova que ten moita aceptación, que é o circuito de gravel, que ven a ser unha mistura entre unha bicicleta de carreteira con uns rodas de tacos. A dificultade é inferior a unha típica ruta de mountain bike. Tamén ten máis distancia, este ano son 75 km, o ano pasado tuvo moi boa aceptación porque hai todo un grupo de xente que non ten a técnica suficiente, pero sin embargo si ten o físico para disfrutar. Haberá unha ruta curta de 35 km e unha longa de 46 cunha dificultade maior. O día antes farán tamén unha terceira mini BTT, unha das máis numerosas de Galicia, cuns 500 participantes. E a festa do mexillón e o berberecho de Vilanova declarada de interese turístico nacional. Anunciouno este xoves o Ministerio de Industria e Turismo logo de resolver favorablemente a concesión deste distintivo. O recoñecemento pon en valor o arraigo social da cita, a súa traxectoria, a súa singularidade e a súa contribución á promoción turística, cultural e gastronómica do municipio e das Rías Baixas. Segundo apuntan dende a Secretaría de Estado de Turismo, a declaración recoñece unha celebración que dende a súa creación no ano 94 experimentou unha evolución constante ata converterse nunha das principais citas gastronómicas do país e un destacado escaparate pros produtos do mar da Ría da Arousa. Na súa última edición, a festa congregou máis de 15.000 asistentes e superou os 5.000 comensais na carpa, consolidando a súa capacidade de atracción turística. Con esta distinción, Galicia suma 13 festas de interese turístico nacional e outras 14 de interese turístico internacional. Pois parabéns para Vilanova, así rematamos por hoxe, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.